de coordinar todo esto. ¡Vamos para allá! Rock and roll, quisemos enseñar que es todo equipo. Estruturas, luces e unha gran montaxe de son que esperamos sexan do vosso agrado. Axúdanos a conectar, solo por ti a banda existirá. Axúdanos a construir Robación fixose para ti. Auditoria rock and roll.